Ola, nós somos Edurne e Carla de Sexto. Hoxe imos falarvos sobre Mary Shelley. Esperemos que vos guste. foi unha dramaturga británica e escritora. Naceu o 30 de agosto de 1797 en Londres. Morreu o 1 de febreiro de 1851 con 54 anos debido a un tumor cerebral. O seu nome completo era Mary Wollstonecraft Godwin. É coñecida polo seu libro Frankenstein ou el moderno Prometeo, que o escribiu con tan só 18 anos. Na primeira edición obrigaron a Mary a lanzar o libro anónimamente, pero na segunda edición xa apareceu o seu nome. O seu marido foi Percy Bysshe Shelley, que traballaba como poeta romántico inglés. A súa nai era Mary Wollstonecraft, que foi escritora inglesa e defensora dos dereitos das mulleres. O seu pai era William Godwin, que traballaba como escritor político. Agora imos contarvos algunhas curiosidades sobre Mary. A súa nai morreu 10 días despois do seu nacemento e o seu pai casou pronto de novo. Cando o seu marido morreu, Mary gardou o seu corazón envolto nun poema ata o día da súa morte. E ata aquí o capítulo de unha personaxe nun minuto. Adeus!